moi bons días a todas e todos. A verdade é que... non te preocupes. Perfecto, sí. Estes son dos días pois na que un se sinte super orgulloso, non? Super orgulloso pois dun sector referente nun concello, neste caso pois no concello Porriño. Sobre todo me gustaría empezar pois dando as grazas, non? A verdade é que gracias ao Clúster, gracias a Tongal, gracias tamén pois á Diputación de Pontevedra, ao IFEBI, gracias tamén pois á Xunta de Galicia, e gracias a todos os que facedes posible que se faga un evento tan importante como este, como Tongal, non? Gracias tamén pois á arquitecta Mire Moneo e a todo o seu equipo, porque realmente, eu acabo de dicir fai un pouco, non? Pois eu iba a dicir que se me poñan os pelos de punta, como digo sempre, pois teño pouco pelo na cabeza, pero se me puxeron todos eles, e iso é de agradecer, non? A verdade, cando ela dice, unha arquitecta de tanto renombre, que as cualidades que ten a pedra, só a ten a pedra, non hai ningún material que teña igual, é algo que, pois, como dixen antes, cando é un sector referente ao noso concello, hai que estar aquí, hai que ser, pois, tamén un partícipe máis nesta maravillosa Feira da Pedra, e gracias tamén pois, para que realmente pois, esta cultura que hoxe inauguramos, ese color, que non podía ser outro que o rosa porriño, pois tamén se poña pois, en valor como nunca pois, a nosa pedra do noso concello. Gracias tamén a José Antonio Lemos por esa donación desa pedra, gracias tamén a Fernando Godoy tamén pola elaboración desa escultura maravillosa, que, bueno, pois, falamos de José Antonio, e falamos da canteira e do Porriño, se falamos tamén de Fernando Godoy, falamos tamén de Porriño, e se falamos da pedra, e falamos do roso Porriño, pois tamén é Porriño. Entonces, representando todo Porriño, pois non podía ser outra mañá tamén que o Concello Porriño pois estivese aquí, o sea que moitísimas gracias por facer todo isto posible, e moitísimas gracias tamén porque a Feira da Pedra vai ser un referente para toda España. Moitas gracias.